agradezco o tono tamén, señora secretaria, pero, desde logo, no PNG non aceptamos a súa resposta de resignación, que é o que lle está trasladando coa súa contestación a estas familias, non, de que deben resignarse porque hai outros casos peores, está dicindo, e que teñen que dar resposta global, e que en outros sitios, pois, ni siquiera teñen, dende logo, a min preocupa moito que detrás desas estadísticas, deses números que dan cobertura, non sei que, que resulta que no que non dan están persoas con nomes e apelidos. Están persoas con nomes e apelidos e con caras. Mire, está Alberto, está Tania, que son dúas das persoas, Alberto e Tania, dúas das familiares que sí se movilizaron porque que non poden... Mire, o pai de Tania está no paro, a nai é conserveira. Non me diga vostede que pode ir atendendo, que se pode ir dar, ten opción de que pode ir ao centro privado. É que non pode. Entonces, a min avergónzame, digo yo así, que a resposta que lle pode dar ao goberno galego a, por exemplo, a esta nena, que a situación da súa familia é a que lle estou dicindo, é que, bueno, que mentre vostedes non lle dan solución, que pode acudir a un centro privado. E a estes, pois, súmense outros nomes. Mire, súmase Pilar, súmase José Luis, súmase Borja, súmase Alberto, súmase Ales, Vanessa, Efigenia, ou José María, e podía dicirlle o grado de discapacidade, a maioría deles por encima do 80%. Por encima do 80% e cando menos 15 persoas máis que no ano que ven deixarán de estar no Centro de Educación Especial de Vilagarcía. Eso que teñan no censo, que logo sabe vostede que hai persoas que simplemente non están, non se visibilizan, non denuncian o seu problema, non o sacan á luz pública, co cal non existen as estadísticas e non existen para a Consellería, e iso, dende logo, é moi grave. Entón, eu o que si lle pido é que non de saídas individuais, efectivamente, cada caso que se resolva é un caso máis, pero que hai prazas. Pareceme tremendo que cando hai miles de millóns para estarlle metendo á banca, para resolver os seus problemas, para rescatar empresas e logo malvendelas ou agasallalas, que lle racaneen, e non se me ocurre unha palabra máis suave, lle racaneen uns euros e haxa persoas que estén confinadas na súa casa porque non teñen ningún centro a donde poidan ir, nin poidan estar recibindo unha atención especializada. Entón, eu que lle pido que sexamos quen, xa que a sociedade está mirando para nós e non ve que lle estemos dando resposta aos seus problemas, que sexan quen de poñerse no sitio desas persoas, co salario desas persoas, e que non sean capaces non son capaces de entender como unha asistencia que estaba sendo tremendamente beneficiosa, tremendamente beneficiosa, que lles permitía ter un grado de autonomía, de satisfacción, de autoestima dentro da súa situación mínimamente razonable, que vostede se me diga aquí que este colectivo non está nas prioridades da Xunta de Galiza. Dende logo, para min é unha mostra de disgusto porque hai unha necesidade clarísima. Dende logo, estamos falando dunhas cantidades económicas realmente non excesivamente elevadas. E se hoxe trae o BNG trae aquí a situación destas persoas, evidentemente somos conscientes de que hai outras moitos máis que están en esa situación, é porque hai unha demanda concreta, e traeremos outras demandas concretas, porque o xeito de solucionar as cousas é empezando de unha en unha. E hoxe traemos aquí o caso de Congeles porque hai un colectivo preocupado en dar solución, e hai unhas familias que o están pasando realmente mal, e por iso creemos que o Parlamento galego é o sitio onde hai que falar destas cousas e onde temos que demandarlle ao Goberno galego que lle dé resposta. Moitas gracias. Gracias, señora Prado. Para pechar esta pregunta ten a palabra a señora Piñeiro. Gracias.